Moitas gracias, señor presidente. Bueno, a realidade é que o proxecto de conversión de Galicia, do noso país, en un territorio low cost, por parte do Partido Popular, se basea fundamentalmente no desmantelamento dos seus sectores productivos, vexamos o que acontece no sector pesqueiro, no lácteo, no desmantelamento dos sectores industriais, o que está acontecendo con Naval, o desmantelamento do sector financiero, non hai máis que ver os resultados desa célebre fusión das caixas galegas, pero tamén na reducción do país a condición de mero territorio susceptible de explotación, de espolio e de venda. É o caso da lei do solo aprobada, é o caso da lei de acuicultura frustrada e tamén o caso evidente do plan sectorial de actividades extractivas que converte, tal cual era o eslogan do goberno galego, a Galicia en unha mina. A pesar de que o goberno galego sufriu un duro golpe coas protestas e as demandas da comarca de Corcoesto e que se opuso frontalmente a este proxecto novamente frustrado, neste caso polo goberno galego, parece que continúa a insistir este goberno neste tipo de procesos de megaminaría que son tremendamente agresivos para o medio ambiente, pero tamén perigosos para a cidadanía. O elevado precio do ouro, xunto que coas características dos xacementos de ouros en Galicia, fan que para que sexan rentables estas explotacións se teñan que facer de xeito tremendamente agresivo, como decíamos, en ceo aberto e empregando materiais químicos tremendamente tóxicos para a biodiversidade. A tal punto é que este tipo de procedementos extractivos son agresivos que no ano 2010 o propio Parlamento Europeo solicitou á Comisión Europea a súa prohibición. Hai moitos países europeos que xa o teñen prohibido, xa teñen levado a cabo esa prohibición, e para facernos unha idea do volumen e do impacto que ten o emprego deste tipo de técnicas extractivas, simplemente un dato: para extraer un kilogramo de ouro se empregan 128 kilogramos de cianuro, e isto é solamente para obter un kilogramo. Polo tanto, nós creemos que este tipo de procedimentos extractivos a ceo aberto empregando materiais químicos tan agresivos como o cianuro é un proxecto xa esgotado, desbotado por moitos países desenvolvidos, pero, contrariamente a asumir esta realidade, parece que a sombra da megaminería do ouro planea outra vez por Galicia, e neste caso, como decía moi ben a voceira do Bloque Nacionalista na comarca de Bergantiños, onde a Xunta admitiu a solicitude de exploración para buscar ouro sobre máis de 4.300 hectáreas en Santa Comba, Zas, Vimianzo e Coristanco a unha empresa, Grupo MFM, 2001, con oficinas en Madrid, en Marbella. Parece que o goberno galego ten alerxia a calquer tipo de proxecto industrial de base galega, non? Sempre son empresas de fora as que veñan a extraer a riqueza do noso país. Tal e como se pode comprobar no anuncio do DOGA, de hai pouco máis dun mes, a Consellería de Economía admitiu definitivamente a solicitude desta firma para a investigación de 156 cuadrículas mineiras que abranguen os municipios citados con anterioridade, pero que foi xa rexistrada hai máis de 4 anos. Ademais do permiso de investigación xa concedido, e aquí xa nomeado Isabela II, a empresa ten solicitado e tramitado outro máis, denominado Libia, que suporía outras 162 cuadrículas mineiras, unhas 4.500 hectáreas dos municipios de Zas, Santa Comba e Mazaricos, acadando a área total susceptible de explotación 8.900 hectáreas. A pesares de que recoñecemos que se trata dun permiso de exploración, non podemos ignorar que é o paso previo ao proxecto de explotación e, polo tanto, compre que o goberno galego teña unha liña definida clara acerca de que tipo de minería quere para o noso país e, polo tanto, si está disposto a continuar cometendo os erros do pasado. Nós creemos, Alternativa Galega de Esquerda considera que o goberno galego debe de ser claro e, por suposto, falar con total contundencia en relación a si é proclive a continuar apoiando a minería de ouro e outros metales sen valorar outros tipo de condicionantes como as afectacións que ten sobre o territorio, sobre o medio ambiente, sobre a veciñanza, e primar a actividade extractiva fronte a outros sectores productivos, estos sí, estratégicos para Galicia e, desgraciadamente, na actualidade, agonizantes.
A sociedade galega foi clara con respecto ao plan mineiro do goberno galega, foi unha das grandes victorias da loita civil polos dereitos do povo galego, a derrota que sufriu o goberno galego en Corcoesto, pero parece que, unha vez máis, non se aprende dos erros do pasado. E neste sentido, nos creemos que hai unha serie de cuestións básicas, xunto coas coincidentes, algunhas en grande medida, co que acaba de decir a propoñente do Bloque Nacionalista Galego, e que creemos que, tendo en conta a opacidade e a falta de explicacións que adoita caracterizar o goberno galego, este é o lugar adecuado para que o señor director xeral se exprese con claridade. En primeiro lugar, se apoia a Xunta de Galicia o desenvolvemento de proxectos de extracción de ouro a ceo aberto mediante a técnica extractiva da cianurización, vale, empregando o cianuro como elemento químico fundamental para o aproveitamento dos proxectos mineiros. En segundo lugar, se considera compatible o desenvolvemento deste tipo de proxectos coa agricultura e a gandería sustentables ou actividade forestal ou turística dos territorios nos que se establecen. En terceiro lugar, como valora o goberno galego a solicitude de permiso de exploración, da empresa Grupo MFM? E en cuarto e último lugar, cal é a situación do Plan Sectorial de Actividades Extractivas de Galicia, un dos que foi tamén plan estrela do goberno galego? Agardamos a súa resposta e seguiremos falando na seguinte intervención. Moitas gracias, señor Vázquez. Resposta por parte do goberno, don Ángel Bernardo Altavoces. Moitísimas gracias, señor presidente. Moi boas tardes, señorías. Señor Vázquez, eu, dende logo, falo sempre de un xeito...